O cuarto Divulgaterra arrancou este xoves cunha xornada centrada no ámbito das ciencias da saúde. En tan só 10 minutos, os chamados petiscos de divulgación e con títulos como Amor a primeira recendo, da Granxa ao Prato ou os animais domésticos como sentinelas do medio ambiente, xóvenes investigadores do campus lucense presentaron en galego os traballos que están realizando. Este encontro, promovido polo Servizo de Normalización Lingüística do OSC, ten por obxectivo dar a coñecer a investigación que se desenvolve no campus Terra e, ademais, poñer en valor o galego como lingua de comunicación científica. Haberá novas sesións o xoves 14 e 21 de novembro, tamén na Casa do Saber a 7 do Serán. Os eixos temáticos sobre os que tratarán as comunicacións científicas serán as áreas de ciencia e tecnoloxía e de arte, humanidades e ciencias sociais.